Si é certo que o imposto de actividades económicas, tal como estaba plantexado, era para non era demasiado equitativo. Por eso nos decimos que a supresión do IBE tiña que estar acompañado de un imposto que gravara o beneficio. Obviamente, cada vez que se plantexa eso, a xente Esquerda Unida nos dice que nosotros somos unos soviéticos, que pensamos no estado planificado. Nos pensamos que calquera empresa que tenga unha actividade económica tenga un imposto que o seu beneficio económico, porque o beneficio económico dunha empresa tamén unha parte destinada aos traballadores en forma de plusvalía, hai unha parte de recursos que se consumen do propio Concello, as empresas pagan prácticamente nada de auga e consumen unha barbaridade comparado coa ciudadanía normal de a pé. Nos pensamos que é unha parte do beneficio que ten que repercutir en impostos. É un imposto máis democrático, máis fácil de controlarse, é un imposto de carácter municipal. É ligado a eso unha situación terrible no caso de Vigo, que é a existencia de unha zona franca. As zonas francas son algo que a Unión Europea quere combatir, porque a zona franca, no caso de Citroën, os pagos detraídos, pagos similares ao que se OE, e Citroën non paga precisamente por estar nunha zona franca. Calquera que traballe nunha zona franca ten que facturarse en IVA, calquera que traballe nunha zona franca en unhas condicións moi especiais. Nos pensamos que as vacacións fiscais das zonas francas teñen que desaparecer, e que as empresas que están en zona franca teñen que fiscalizar exactamente igual que unha empresa que está fora de zona franca. É un debate moi complicado, porque eles argumentan que sí que pagan por outras vías, que pagan por outros. Claro, nos pensamos que, polo menos, a desaparición das zonas francas neste campo, non digamos zona franca entendía como que tiña que ser unha zona franca, unha zona intermedia de paso de mercancías entre varios países para que non se caen aranceles. Non pensaríamos que sí. Sí que é certo que a supresión do imposto de actividades económicas tiña que ser compensado un imposto que gravara o beneficio. É algo básico en calquera gestión municipal de esquerdas. E con este problema serio de financiación municipal chegamos aos presupostos deste ano. Por primeira vez na historia da democracia, esa parte de diñeiro que o Estado central dá aos concellos, por primeira vez na historia da democracia vai atrás. Fai 20 anos, os municipios, a maior parte dos municipios de España, reunidos en asamblea na Coruña, dixeron que España tiña que tender a Europa no sentido da participación dos concellos no orzamento, digamos, no gasto público xeral do Estado. A media europea é un 33%, é dicir, de todo o diñeiro que pagan, por exemplo, en Alemania, o Estado central, os landers, os concellos aportan o 33%. No caso do Estado español é o 14%, entre o 14% e o 15%. Fai 20 anos, os concellos, e incluso un partido político que se goberna como o Partido Socialista, dixeron que sí, que había que tender a media europea e que no horizonte de 20 anos nos puséramos no 33% da financiación. É dicir, aquí non se moveu nada. Non se moveu nada e, curiosamente, este ano, que é o ano que empezan os recortes serios en política orzamentaria, os concellos van a perder un 9,2% do diñeiro que habitualmente, das cesións, que habitualmente se dan aos concellos. É dicir, os concellos incluso a nivel de orzamento, o sea, que o Estado van a ter menos recursos neste ano comparativamente co outro. É certo que un ano de crisis, pero que o compromiso sempre era ir a máis. Outras crisis en 20 anos, os orzamentos viviron outros momentos de crisis, pero nunca se deixou de dar diñeiro aos concellos para que tiveran financiación, autonomía, que era o recollido na Constitución. A realidade é que incluso nos vamos a topar con un problema serio, porque parte esos famosos fondos de cooperación local, hai unha parte que se trae de outro ano, é dicir, vai haber serios recortes para a financiación municipal, un caso que poñen aquí, que en realidade dos 7.700 millóns que se gastaron, que se presupostaron no ano, 500 millóns son presupostados no 2010, porque en realidade é unha partida, unha partida que non se gasta en un presuposto, pasa para outra, entón o que hago pago descontada do presuposto do ano seguinte. Eso vai a ser un problema serio, porque os concellos van a topar con máis problemas de financiación. É dicir, as administracións, unha parte serán contra que os concellos non tienen cuartos e fan unha transferencia. Se temos o problema de que o Estado está detraíndo ou estar, por lo menos, receitando cada vez máis dar financiación e autonomía financiera aos concellos, temos tamén outro problema, que as comunidades autónomas están loitando contra o Estado central por ter eles máis financiación, por a famosa descentralización, as maiores competencias. Como sabedes, Coalición Canaria e o PNV que acaban de pactar os presupostos e algo que está arriba da mesa e incluso maior financiación, maior competencias. Nese sentido, as comunidades autónomas tamén loitan contra os concellos. É dicir, o artigo 148 da Constitución Europea dice clarísimamente que as atribucións que teñen que ter as comunidades autónomas. O
O principal problema é unha denuncia que fai a Federación Española de Municipios e Provincias, é unha denuncia que fai tamén Esquerda Unida sistemáticamente en todos os presupostos, é que desde os anos 90, sobre todo, unha presión, digamos, que sobre todo porque o municipalismo está moi ben, porque unha política cercana aos cidadáns, pero onde se cuelan os maiores populistas e a xente máis ben fala barato de toda a política. Entón, logo comentaremos o caso, por exemplo, ao Aveiro do que fala o alcalde de Vigo. Os concellos van asumindo, a partir dos anos 90, unha serie de atribucións que non teñen que facer os concellos. É dicir, hai unha serie de políticas sociais, económicas, culturais, que constitucionalmente teñen que facer as comunidades autónomas, pero por ese baleiro, por esa pelea que hubo no traspaso de competencias que moitas veces deixou sen financiación incluso proxectos autonómicos, os concellos, para non deixar os seus vecinos desarbolados ou ben porque lle interesaba políticamente, empezaron a asumir unha serie de competencias que a Federación Española de Municipios e Provincias di que supoñen hoxe en día o 38% do gasto dun concello. É dicir, un concello que non ten cuartos, un concello que non ten financiación, un concello que non ten recursos, aínda así ten que gastar o 38% do diñeiro que recauda en facer unha serie de actividades económicas, de actividades sociais, que, por constitución, por legalidade ou incluso por, digamos, por sentido común, tiña que ser as comunidades autónomas as que a realizaran, porque son as que reciben o diñeiro de outras administracións ou o diñeiro impositivo para facelas, non? A FEMDI, exactamente, que se supón 9.700 millóns de euros de media anual, das cales un 72% serían atribucións dunha comunidade autónoma. As comunidades autónomas tamén estrangulan os concellos do noso país dunha maneira importante, non? O artigo 48 da Constitución, non? Esquerda Unida somos unha forza moi crítica coa Constitución, seguimos sendo, incluso decimos que hai que superarla, pero desde o tempo de Julián sempre sacamos a Constitución ao Aveiro, porque precisamente os que defenden a Constitución, os que plantexan máis problemáticas a hora da súa reforma, son os que sistemáticamente incumplen, non? A Constitución di clarísimamente no artículo 148 as competencias que ten que asumir unha comunidade autónoma, e moitas destas competencias hoxe en día, desde aí o gran debate, as competencias de urbanismo e vivenda e ordenación do territorio teñen que ser da comunidade autónoma ou teñen que ter autonomía os concellos para facer o que lles dá a gana. Ese é o gran problema do urbanismo no noso país, non? É un debate interesante, pero que está completamente hurtado pola reforma dos estatutos. Hai unha serie xa, ese gasto impropio, os concellos se deron conta que é injusto que o estén asumindo, e hai xa unha serie de propostas en riba da mesa. Algúnas propostas que fixo os propios 400 cargos públicos de Esquerda Unida que entregaron a man o ministro en Madrid outro día, pero hai outras que están precisamente feitas non só por Esquerda Unida, senón por Concello, gobernado por outras forzas e pola Federación Española de Municipios e Provincias. Unha delas é dicir, o Fondo de Investimento Local que está chegando para obras que se poda utilizar. Isto, o 29 de setembro hai un comunicado de prensa da Federación Española de Municipios e Provincias que asume esa proposta de Esquerda Unida, é dicir, ese fondo que aquí en Vigo se está malgastando en obras que se poda utilizar para dotar de infraestructura ao concello. É posible porque hai outros concellos onde se pretende que este ano ese presuposto non vaya para falordas, senón como mellor de crear empresas públicas de vivenda, empresas públicas de obras e servicios, todo este tipo de actividades que incluso crear un pequeno tejido social no caso da lei de dependencia, non? É un debate. Outra é que o IRPF teña outra recarga máis cara aos concellos. Hai máis discutibles sobre o tema do IRPF, se ao final se hai máis IRPF cara aos concellos significa que hai maior presión sobre os traballadores, porque o IRPF as persoas físicas que somos todos, moitas veces hai máis subida. É outro debate que está en riba da mesa interesante, non? E o resto, moita xente decimos que, a pesar de todas as medidas que se tomen, hai que facer unha reforma do IBI. Esquerda Unida ten unha proposta que é a subida do IBI das vivendas que están no mercado, que están na propiedade vía especuladora, é dicir, a xente que comprou en Navia, que ten a vivenda baleira, está esperando 10 anos para que acabe a moratoria da Xunta e vendela, esa persoa ten que pagar un IBI do 50% máis. Eso é democracia. Unha persoa que comprou unha vivenda pública, con contido social, con algún tipo de cobertura social, que a ten e non vive, a ten para especular, ten que pagar máis IBI. Eso, digamos que, unha parte de